Cambados quere florecer nesta primavera. O Concello lanzou hoxe un paquete de medidas que buscan reactivar o comercio e a hostalería do municipio. Van lanzar unha liña de axudas de 40.000 euros para os autónomos afectados polas restriccións. Imos sacar unha axuda directa para os autónomos afectados polo peche da pandemia e que reduciran a súa facturación no 2019 con respecto ao 2020 un 50%. Esas axudas van ir, teñen como requisito que reduciran esa facturación ao 50% e que tiveran que pechar durante a pandemia. Como máximo se lle vai dar unha axuda de 500 euros aos autónomos que o soliciten. Ademais, o Concello vai investir 10.000 euros nunha nova campaña dos bonos 3x2. Con ela vanse mobilizar 30.000 euros no comercio local. O cliente vai comprar 2 vales de 10 euros cada un e vai se lle regalar un vale máis, que sería un montante de 30 euros. Vai participar esta vez tanto os socios de Zona Centro como non socios. Os clientes poderán facerse cos seus bonos entre o 26 e o 31 de maio. De xeito paralelo vanse decorar algunhas das rúas máis comerciais da vila para animar as compras. Consistirá en adornar o que son os comercios, calles, nas zonas máis ben céntricas. E se as condicións sanitarias o permiten, tamén van organizar varios concertos. Foron meses moi delicados para o sector, tanto para o comercio como para a hostelería. E, bueno, nós o que podemos facer é pois, acompañalo cuns concertos musicais, non? Que tamén xa levábamos tempo sen realizados e creo que tamén hai unha demanda por parte non só da mocidade, sino de toda a poboación xeral. As actuacións, ademais, englóbanse na programación das letras galegas que se vai prolongar durante todo o mes de maio.